Imaginar, perdón, experiencias turísticas que tengan que ver con la visita y con todo el entorno de Sálvora, edición, aumentando las cantidades para apoyar a las personas que los objetivos de plantar castaños. Cambiando de consejería de infraestructuras, importante acuerdo que hay continuidad de tratamiento para 200.000 euros para poder llegar todavía a más beneficios de las personas que se podrían acoger, se digo, por aumento la O Consello de Xunta de Galicia coñecevos un informe da Consello de Medio Ambiente sobre as alegacións que, unha vez rematado o prazo, se teñen presentado a Lei de Ordenación do Litoral, que, como saben, está ahora mesmo en plena fase de elaboración, e a previsión é que, antes de que rematen os meses desta primavera, é dicir, antes de que remate o mes de maio, xuño como moi tarde, esperemos que sexa antes, o proxecto pode estar elaborado e poida ser aprobado polo Consello da Xunta de Galicia para a súa elevación ao Parlamento de Galicia e, a partir de aí, de acordo cos trámites, convertirse en lei, pero iso sería un trámite que dependería do Parlamento. O proceso de elaboración no seo do Consello da Xunta de Galicia remataría esta primavera. Se presentaron, bueno, bastantes alegacións, houve 84 alegantes nos que, evidente, hai moitas alegacións variadas, pero o consenso será, na inmensa maioría, coinciden en sinalar que é necesaria esta lei e, polo tanto, Galicia se ten que dotar de unha normativa que este adaptada á realidade do noso territorio. Digo que son alegacións variadas, presentaron alegacións a Administración Xeral do Estado, concellos, asociacións de empresarios, entidades medioambientais, entidades do sector marítimo pesqueiro, tamén particulares. Digo, son moitas, por darles algúns detalles do informe que os he coñecido da Xunta de Galicia, e por facer algún desglose, as presentadas pola Administración do Estado, básicamente son as que presentou a Secretaría de Estado de Medio Ambiente, xa son coñecidas, porque o Secretario de Estado de Medio Ambiente fixo, vostedes se coñecen, valoracións ao respecto, non alude en ningún momento, non un examen do seu articulado, e máis ben unha disquisición xeral sobre a falta de capacidade da Xunta de Galicia para facer esta lei, é dicir, non vou entrar nas valoracións sobre que isto era unha declaración de independencia que fixo o Secretario de Estado, creo que non demasiado afortunadas, pero o curioso é que ver ahora non é ningún examen técnico, porque non alude para nada o articulado, non examina, e simplemente di que Galicia isto non o pode facer. Curiosamente, a demarcación de costas do Estado, que é quen xestiona o dominio público, non presentou ninguna alegación ao respecto. No caso das presentadas polos concellos, houve varios concellos que alegaron, tamén a propia FEGAN, en xeral, algún caso concreto, non poñen en dúbida as competencias autonómicas, demandan unha serie de cuestións, algunhas curiosas, por exemplo, o Concello de Vigo, anda que a norma conteña previsión sobre eólica offshore, respecto ao lanzamento das praias, tendido de cables submarinos, en fin, xa vais a este nivel en canto a reclamacións do que ten que facer a lei. Bueno, xa digo, son varios concellos con reclamacións variadas. A Diputación da Coruña alegou fora de plazo, ainda así van ser tidas en conta, porque creemos que neste momento todo o que se poida ter en conta, por lo menos considerar, debe ser, non quero, sin presuzgar o contido da alegación en canto a si se vai estimar ou non, por lo menos vai ser considerada, ainda que, insisto, foron presentadas fora de plazo. Alegou tamén o sector marítimo pesqueiro, coinciden en instar ao Estado a deixar que a Xunta lexisle, consideran que temos plenas competencias para ele e pide máis protagonismo no proxecto de lei das actividades pesqueiras tradicionais relacionadas ao todo coa acuicultura. As organizacións e entidades empresariais coinciden unánimamente en que é necesario e casi urxente esta normativa autonómica dada a situación de inseguridade xurídica actual, ANFACO, Cluster de Acuicultura, Consello Galego de Mexilón. O que piden, sobre todo, é que esta lei de a seguridade xurídica, que ahora mesmo a normativa estatal non está proporcionando os seus negocios, as súas actividades. As entidades deportivas piden que as actividades náutico-deportivas sexan reguladas na lei e que se aproveite esta lei para a potenciación de todo o que ten que ver co turismo náutico en Galicia. Tamén hai alegacións de particulares, a maioría centradas en solicitar que as edificacións fora da ordenación sexan así consideradas expresamente na lei, por tanto, para salvarlas das situacións de inseguridade xurídica que teñen actualmente. Alegou tamén, no punto de vista político, o Bloque Nacionalista Galego, o Partido Socialista de Galicia non fixo alegacións, o Bloque Nacionalista Galego sí, hai varias alegacións, hai unha
certa, bueno, salientable, que aboga por establecer un canon por a explotación de dominio público marítimo terrestre, que non existe a día de hoxe, o BNG o pide expresamente, aparte de outras alegacións. Pero bueno, isto en xeral, ahora o que imos facer, un tempo relativamente curto, considerarlas, por suposto, todas, examinalas e darlle resposta ás 94 persoas, entidades de todo tipo que fixeron e agradecemos, se san a favor ou en contra, agradecemos o interese suscitado por esta lei e tamén agradecemos o consenso xeral en que era necesaria e en que Galicia ten capacidade, insisto, non é unánime, é xeral, pero en todo caso se agradecen, calquer tipo de alegación, isto demostra que é un tema que interesa. Creo que que todo o mundo que teña, todas as entidades que teñan algún tipo de interés manifesten, además este é o momento de facer neste trámite de elaboración da lei, que, insisto, a nosa previsión é que na vindeira primavera, antes de que remate, se xa aprobado polo Consello da Xunta como proxecto de lei. Por anunciarles algún trámite máis, aparte de agora entramos na fase de examen técnico das alegacións, imos convocar, haberá unha reunión no próximo mes de marzo a expertos en xestión do litoral de outras comunidades autónomas, tamén para que opinen sobre o noso texto, para que opinen sobre as súas experiencias, e con isto seguiremos intentando enriquecer este texto, cuyos objetivos xa os desgranei en varias ocasións, xa os coñecen, e, polo tanto, non vou a repetirlos.